Que tal, saudos? Benvidos a este podcast especial 25 aniversario da Intertoto do noso Celta. Benvidos a todos vos que estades aquí in situ na tenda oficial do noso clube, na banca Balaídos. Fermosísima tenda, por certo, hai que dicilo. E benvidos tamén a todos vos que estades aí outro lado da pantalla seguindo a emisión deste podcast especial 25 aniversario de Intertoto en directo pola nosa canle. Vai ser un momento especial, penso que 45 minutos aproximadamente de charleta, de tertulia, logo dun tour especial que fixestedes, seguro, todos vos os que estades aí. Graciñas de Ana, un detalle por parte de Ana polas augas. Juan, deixote unha por aquí, logo presentamos a Juan Adel, pero estaba facendo a introdución do que foi o día de hoxe, 25 aniversario da Intertoto, un día moi especial pro Celta, para vos, como afeccionados. Tivemos un tour especial por a banca Balaídos ao longo da mañá, dende as 10:30 aproximadamente, e toda esta xente que está aquí agora ateigando a tenda oficial, que estades aí ben sentados nas bancadas, pois estivestedes comprobando o que é este anaquiño de historia. Vedes aí a copa, fixechedes as fotos no céspede de Balaídos con ela, e hoxe todo xira en torno a esta Copa Intertoto. Agardo que vos lo pasades ben no tour, que gozades da experiencia. De feito, penso que fixechedes as fotos cos protagonistas que van a estar aquí dentro duns minutiños. Vamos a estar... Agora está Juan Adel, o noso historiador do clube. Juan, de seguido preséntote, pero logo vai estar con nós, pois nun lado Pablo Couñago, noutro lado Jonathan Aspas, porque son os protagonistas como canteiráns, algún dos canteiráns daquel Celta, daquel plantel do ano 2000, que conquistou a Intertoto, o único título europeo do fútbol galego. E cando digo isto, porque disto controla máis o meu compañeiro Juan Adel, xa volo presento. Juan, historiador do Celta, unha das persoas responsables do museo. Bos días, benvido, Juan. Hola, bos días a todos. Graciñas por estar. Dicía eu o tema de que a Intertoto presentamos o torneo, a Copa, como ese trofeo do fútbol galego a título europeo, que é un selo de identidade, non? Cando escoito falar a Juan Adel da Copa da Intertoto, sempre comeza co tema de, non, que a Intertoto ten matices, ten asteriscos, porque co paso do tempo, no percorrido do tempo, a percepción foi mudando. Pero dende o inicio, claro, é un título europeo, e se falamos de fútbol en Galicia, pois o Celta é o único equipo que ten este título europeo. Exactamente. Como dicías antes, que é un título bastante, moi matizable, cheo de matices. Hai moitos matices. Bueno, non tantos. Se cada. A ver, penso máis, ten aquí recurtes de prensa para aburrir, Juan Adel. Se tedes dúbidas algún día de temas da historia do Celta, acudide a Juan, porque é unha enciclopedia. Pero como se contou o tema, penso que os matices van por aí, non? Dende o primeiro momento, dende o primeiro día que Carpin, esa foto, penso que todos os celtistas temos a foto na cabeza, non? De cando Carpin ergue a copa, a Intertoto está, pero aparecen os matices do que foi o título en sí. Exacto. Sobre todo, falábamos antes, digamos, do tema do poder dos medios de comunicación, non? Na opinión pública, non? Na opinión da xente. Si é certo que é un torneo, un trofeo, que cando gañamos, a sensación que hai ou a sensación que se vende... Ben, acabamos de acadar o billete para poder xogar a Copa da UEFA desta tempada. A xente que non coñeza a Intertoto, penso que todos os celtistas coñecedes a Intertoto, por suposto, pero se hai alguén de fora, a xente que foi ao tour pola mañá xa sabe, pero hai máis xente por aí pola tenda. É un trofeo que servía para clasificarse para a extinta Copa da UEFA. Exacto. A Intertoto, que non se chamaba como tal ao principio, é un torneo que nace nos anos 60, a comezos dos anos 60. De feito, se vos fixades, a xente que non o coñece, claro, cando Carpin ergue a copa, e cando chega logo a Vigo, cando os celtistas comezamos a verlo, dicimos, parece a quiniela, aparte é pequeniña, aí hai dúas peanas, sí. Son dúas peanas, a copa en sí é a pequeniña. Exacto. Pero aparte de eso, sempre chamou a atención o de un X2, non? Que decía, Eu tiña esa dúbida, Juan. Claro. Por que a copa ten forma de quiniela? Porque ten aí o X2. Sí. Pois aí é a historia, digamos, do torneo inicial, da idea inicial. Eso é a comezos de anos 61, 62, que é un torneo que se fai
para que a nivel apostas, que no verán, que é unha época que non para que hai a fútbol quiniela oficial. existise no verán tamén. Exacto, era un torneo. Claro. Exacto. Era yo totalmente a cualquier organismo oficial, nin a UEFA, nin FIFA, nin nada. E no ano 95, no verán do 95, que para nós o celtismo, ese verán está marcado por... Difícil sí, verán. polos abais, polo descenso administrativo a segunda B, polas movilizacións da xente, pois mira, eu mesmo boa parte con máis celtistas ata dormir no campo para meter presión pola noite para poder, digamos, que se fixera justiza co equipo. Se vos gusta o podcast, temos capítulos aquí, Juan, para aburrir. Temos para aburrir, capítulos para contar historias, temos para aburrir. Pois xusto ese mesmo verán é cando a UEFA, digamos, apadriña este torneo e o fai oficial, o sea, un torneo oficial. Claro, eu penso que dende que a UEFA empeza a falar máis da Intertoto, e non sei, diti o tema máis concreto porque aparecen tamén grandes clubes europeos como o Celta facendo o tema propio da conquista da Intertoto. Penso na Juventus, penso no Olympique de Marsella, que empezan a falar da temos a Intertoto, erguen a man. Que pasa? Claro, son equipos ao final, claro, que teñen as súas os seus trofeos europeos, a nivel nacional, bueno, Juventus dos grandes de Italia, entón claro, no seu museo realmente a Intertoto está como un título máis, o sea, ten as Copas de Europa, Champions, os torneos do calcio, e ten a Intertoto, pois, é unha máis no seu palmarés. E volvendo eso, digamos, o ano 2000, o verán de 2000, que é cando gañamos, si miras, eu mesmo, xa te digo, eu como celtista, mirábamos ese torneo como que era unha porta, digamos, de acceso a seguir competindo en Europa esa tempada, non? Aparte que viñamos de grandes noites europeas, entón, claro, o celtismo estaba como tolo para poder... Logo falaremos dese plantel, daquel Celta do verán do 2000, desa época, e falaremos cos protagonistas, algúns canteiráns daquel plantel, porque falamos de canteiráns. Hoxe, falar de canteiráns no Celta, de xente que vende a canteira, é moi doado, non? Hai moitísimos, grazas a Claudio Giraldez pola súa aposta, moitísimas grazas porque é un orgullo e identidade, dende logo que sí, pero naquel Celta, naquela época, falar de canteiráns, logo falaremos con eles, con Jonathan e con Pablo, con Iago, non era tan doado. Non era tan doado, non era doado porque non se lle daba as oportunidades que, como comentas, pues Claudio sí lles está dando. Antes falando, pues eso, tanto con Pablo como con Jonathan, aquel era do filial, da canteira, estaban subindo xogadores moi bons. De feito, pues mira, o noso filial, pues meses despois de conseguir a Intertoto, gaña a Copa Federación. Ten un dato aí logo, Jonathan Aspas, para apuntar, agora que falas disto. Logo seguimos, pero quedadevos co tema da Copa Federación cando saudemos a Jonathan. Copa que, por certo, está exposta no museo, que se pode ver tamén ali. O sea, había unha jornada de xogadores bastante considerable, pero segurísimo. Digamos que facer fútbol ficción, pero penso que a día de hoxe seguro que 3-4 mínimo deles serían titulares a día de hoxe. Sí, dende logo que sí, o nivel estaba aí, falaremos con eles despois. E de feito a primeira eliminatoria, sobre todo cando van chegando as incorporacións. Porque ahora quería preguntarte por eso tamén, polo tema das eliminatorias. Recordamos moito a final en San Petersburgo, cando logo do partido, logo dese empate, Karpin ergue a Copa, a imaxe que comentábamos antes. Pero hai 3 eliminatorias antes de conquistar a Intertoto. Como defines ti ese percorrido dende fora? Logo comentaremos o tema con eles, dende dentro, porque haberá algunha que outra anécdota. Xogamos en Macedonia, xogamos en Inglaterra fronte ao Aston Villa, que non no estadio do Aston Villa, porque estaba en obras o Villa Park, xogamos no campo do West Brom. E despois o tema do equipo ruso do San Petersburgo, que xa foi a final. Sí. De feito, o percorrido pode ser, digamos, mirando os resultados, como se desenvolveu, pode parecer máis sinxelo do que realmente foi. Mesmamente co Pelister na primeira eliminatoria. Vai ti xogar a Macedonia ali, logo. Exacto. Logo xa claro. Que poden contar de feito, eles. É un partido aquí
Bueno, aquí gañan 3-0 aquí. Aquí gañase 3-0, pero tanto o segundo como o terceiro en a reta final. De feito, tamén volvendo, digamos, a esa época, se decía, hai que conseguir un bo resultado en Vigo. Primeiro partido casi de pretemporada. Sí, o sea, sí. refírome que o final, claro, é anterior, en pleno verán. Entón, ti eres evidentemente, técnicamente moi superior, tiñamos un equipo moi superior aos macedonios, pero estás aínda en preparación o equipo, ti non sabes como están eles, que encerrona te podes atopar na volta. Entón había que evidentemente sacar un resultado mínimo de 2-3 goles polo que pudiera pasar. Esa te digo, ese 3-0 chega ao final. Logo, eu penso que así, ali sí que gañamos ben, e co Aston Villa, que viñamos de eliminalos 2 tempadas antes na propia UEFA, eles o vendían un pouco, digamos, como querían quitarse esa eliminación. Eles tiñan máis ou menos o plantel xa o tiñan completo, mentres nos estábamos todavía, pois eso, chegando novas fichases. E gañamos o partido de ida por 1-0 con gol de Beni Marcaz. E que marcou, logo falarei con Pablo Couñago por tema dos dianteiros, porque Beni McCarthy naquela Intertoto hinchouse a meter goles. Pero ese gol o mete no último minuto, no 89, 90, e imos con ese resultado iba a decir a Birmingham, a Inglaterra, porque eso, o seu campo estaba... West Brom é preto de Birmingham tamén. Sí, por aí. Non en Villapar, pero correcto. E logo na volta nos atopamos, digamos, cun árbitro nefasto que xa no primeiro tempo expulsa a Velasco, pítanos 2 penaltis en contra, co primeiro o para Pinto magistralmente, logo hai outro, recordo moito sangue aí no xogador do Aston Villa que levantara os tacos aí, non sei que foi un partido... Foi Juanfran o Velasco, non recordo ben, pero logo sí que o partido se... Puxose un pouco feo. Exacto. Iba a decir unha palabra mal soante. Imos deixalo aí. Eso, ao final sí que gañamos 1-2, pero bueno, que fora un partido moi complicado. E logo, a final, co Zenit, o mesmo, comezamos aquí moi apretado en Balaídos. Comezamos perdendo. Sí, no minuto 2, 3 foi nada máis comezar o partido. Un córner. E gañamos tamén no desconto cun cabezazo de Juanfran que sube a rematar centro lateral que bueno, que Casillas co 1-1, que daquela ainda existía o valor dobre dos goles fora de casa. E logo na volta, claro, cando eles se poñen 2-0 gañando, claro, nos estábamos temblando, decíamos. Claro. E aparte como se estaba xogando, o partido... É que tamén chegan os 2 goles do Celta na segunda metade, ben entrada a segunda metade. Sí. Hai nese partido, digamos, que hai 2 cambios importantes que marcan digamos, o cambiar, digamos, o xogo, ¿no? o partido, que un vai estar aquí, agora no rato, que Pablo Couñago, a verdade que de feito destacaba como o mellor dese partido, e Jesuli tamén, que comezaba, que nas primeiros partidos non xogaba e que era el foi chegando eso, a metade dese verán. E iso, pois facemos o 2-1 nos últimos minutos, que prácticamente xa te levaba a prórroga, que digamos que xa máis ou menos contábamos con 30 minutos extra, e no último minuto foi cando... Outra vez Beni McCarthy. Outra vez Beni. Apareceu outra vez. Mete gol, 2-2, para casa, e daquela era o Celta cada seu billete. O que empezábamos comentando ao inicio, para Europa, claro. Pero realmente o Celta acada o primeiro título da súa historia, o primeiro título europeo do fútbol galego, e ademais é un título, como hoxe en día que se gaña a Europa League, pois que lle a permite Champions. xogar a Copa da UEFA. Falando da actualidade, por exemplo, onte mesmo na Europa League, na Conference, ou días atrás na Champions, están xogando previas. Non son títulos, non son torneos. Que en pase a previa, por exemplo, os que pasen esta última eliminatoria de Europa League, terémolos como rivais agora, pois, a partir do próximo mes, non? Pero é unha previa, sen máis. Non é un título. Entón, pois un pouco para rematarse esta introducción a pregunta que facías ao principio, pois é un título que eu penso que dentro do celtismo os propios xornalistas, penso que co paso dos anos, 25, nada máis e nada menos, non? O ves como que é. Sí, co paso do tempo dáselle valor, sen dúbida. Exacto. Sen dúbida. Pois graciñas, Juan, polo contexto. Moitísimas grazas a Juan Adel polo contexto, historiador do todo un placer do todo Celta. A falar da nosa historia. E a seguir cuidando moito e moi ben como facedes do museo, fermosísimo aquí en Balaídos. Aí estamos, bueno, con
xa falaremos outro día, hai que darlle con máis moitas ideas, voltas, máis historias aparecerán. Colaboración da xente, todo. Graciñas, Juan. Nada, gracias a ti. Marcha Juan Adel, graciñas. Levo aplauso tamén, levo aplauso Juan Adel, que é o noso historiador, como dicíamos, do Celta, unha das persoas responsables do museo aquí en Abanca Balaídos. Aproveito para dicirvos tamén a xente que está aquí xa ven do museo, pero se estades aí na casa, se non coñecedes o novo museo na grada de marcador en Abanca Balaídos, podedes aproveitar estes días de verán para facer a visita porque está fermosísimo. Outro forte aplauso para os protagonistas. Imos coa segunda metade deste podcast especial 25 aniversario da Intertoto. Falábamos do contexto con Juan Adel, queremos falar tamén cos protagonistas Pablo Couñago e Jonathan Aspas. Vinde para aquí, veña. Bueno, pois xa estamos cos protagonistas, Volvemos recordar o que nos dicía Juan Adel antes. Canteiráns, non era doado falar de canteiráns naquela época do Celta, naquel verán do 2000 cando o Celta gaña a Intertoto, pero hoxe temos aquí a dous canteiráns daquel plantel. Moitísimas gracias por vir. Pablo, benvido, o primeiro, e grazas. Gracias a ti, a verdad que un placer estar aquí. Un placer noso tamén. Grazas, Jonathan, tamén por vir. Gracias a vosotros por la invitación. Benvido. Bueno, escoitando a Juan Adel, dicíamos, historias haberá e moitas, e anécdotas. Quero empezar con vos falando do recordo que tedes vos como xogadores, porque, claro, Juan e máis eu falábamos do que se veía dende fora, non? De como pois a prensa, os xornalistas, os afeccionados, entendemos naquel momento o que foi a Intertoto. O título, sí, menor, cos matices dos que falábamos, pero foi, a grosso modo, unha clasificación para a Copa da UEFA. Vos, como vivechedes o tema este? Pablo, empezo contigo, por exemplo. Como recordas a Intertoto? Que foi para ti a Intertoto? A verdad que para min a Intertoto foi unha oportunidade como canteirán para poder estar na plantilla, non? No primer momento, pues, eu sentía que era unha proba para ver se podía quedar na primeira plantilla, e despois sí que, bueno, sí que nós sabíamos que era un título, que o Celta estaba xoando por un título que daba acceso a unha competición europea, non? Sí que está claro que en aquel momento pues, non tiña o valor que igual debíamos haber... Estades con nós, non? Que foi sí, mudando quizás a percepción co paso do tempo. Sí, e vos tamén, como xogadores. Sí, eu creo que non só pasou coa Intertoto, non? Eu penso que cando eres xogador e disputas un torneo e consigues gañalo, non lle das o suficiente valor hasta que pasan os anos, non? Que realmente, pues, co tempo valoras as cousas, non? Non só claro. Os títulos, senón calquera aspecto na vida, non? Eu creo que, bueno, sí que o recordo con moito cariño por o grupo de compañeros canteiráns que estábamos en ese momento, que bueno, xa estabades vos falando, non, do difícil que era en aquel momento. Recordo o grupo tamén que había de xogadores na plantilla, que era unha plantilla con xogadores increíbles, que, pues, posiblemente un 50-60% desa plantilla era internacional por os seus países. Sí, bueno, recordo, pues, bueno, partidos duros, como comentabades antes, sufridos, pero claro, cando vas pasando se te vai acercando esa posibilidade de acadar un título e voltar a xogar a Europa, que iso sí que se remarcaba dentro do club, non? A importancia de seguir en Europa porque se estaban facendo anos moi bons a nivel europeo e bueno, e porque tamén se estaba xoando por un título que no club pues, non tiñamos, non? De feito, o Juan Adel, o noso historiador, falaba antes da boa intervención, das boas intervencións de Pablo Couñago nesta Intertoto. Esta camiseta vermella que ves aquí detrás foi a que levaba Pablo, non é esta exactamente, pero o equipo levaba esta segunda equipación en Macedonia cando anotaches o gol que tes aí nos teus rexistros na Intertoto. Ese gol, marcaches un gol, un par de asistencias e momentos chave tamén tiveches, falaremos deles, pero quero preguntarlle tamén a Jonathan polo recordo. Jonathan, cando falamos da Intertoto, che pregunto, claro, teño que comentarlle o tema a xente, pregunto ya a Jonathan Aspas. Jonathan, que recordas da Intertoto? O pase que lle metes a Benny McCarthy no partido de ida fronte ao Pellister aquí en Balaídos, decía Jonathan. José, pásame o vídeo ou algo que eu non recordo moi ben. A ver, pasaron 25 anos xa, Soy máis joven que Pablo tamén. Entonces, claro. Cuesta recordar, ¿no? Sí que
eras un poco inconsciente, ¿no? El primer recuerdo que me viene a la mente es, ostras, una semana de vacaciones, porque habíamos tenido el ascenso con el filial. Sí. Entonces, bueno, antes era una liguilla con 4 equipos que se alargaba mucho y me acuerdo tener, pues, 6 días de vacaciones. Entonces, bueno... rematar a cousa da lo liguilla e logo a Intertoto. Lo veía más como algo un poco fastidio, ¿no? Y bueno, luego, como comentó Juan, yo empiezo jugando un poco, pero claro, está en pleno mercado, donde luego viene Jesuli, que juega en la misma posición, entonces hay que probarlo. Mi participación va menos, pero sí estoy en ese grupo, como dice Pablo, que bueno, mucho canterano, donde bueno, esa política de club, pues mucho internacional, gente de mucha calidad, donde ir año tras año... É que ese plantel, o plantel do Celta pola aquela época, dicíame antes Pablo, eu no vestiario estaba poñéndome as botas, a miña dereita Carping, na miña esquerda Mostoboi, sabes? Sí, sí. Por certo, é o aniversario de Mostoboi, cumpleanos hoxe Alexander Mostoboi. Dende aquí mandámoslle os parabéns ao zar Alexander Mostoboi. O día no que o Celta gaña Intertoto foi o aniversario de Mostoboi. Dicías, ¿no? Que o plantel aquel, claro. Sí. De hecho, bueno, como decía Pablo, muchos jugadores internacionales que cuando había un parón de selecciones, pues quedábamos 4. Entonces, bueno, el nivel era muy alto y bueno, esa exigencia de competir en Europa, pues bueno, como dijo Pablo, te das cuenta después con el tiempo que es un trofeo. Al principio lo vives como un pase para ir a Europa. E aquí vai o guiño de Jonathan, que decía antes con Juan Adel. Falaba da Copa Federación, e aquí Jonathan Aspas pode dicir, oye, se falamos de títulos oficiais como xogador do Celta, teño os 2. Non sei, o único. Sí, creo que soy el único. O único xogador do Celta que ten os 2 títulos oficiais do clube. Creo que sí. Si no recuerdo mal, soy el único que lo gana con el filial y sí. la Intertoto con el primer equipo. Entonces, bueno, no sé si tendré la estatua que va a tener Iago, pero... Aí, a ver, fala co teu irmán, porque claro, teño 2. Xa vas tarde, Iago, vas tarde xa, Chegará. Sí, también tengo una camiseta con un logo de Champions que él no la tiene con el Celta. Tampoco. Bueno, ahí también claro, me meto claro. con él. A ver, a nivel minutos ahí ya juega muy poco, pero bueno, sí que guardas un buen recuerdo, porque bueno, yo viví también ese periodo de 4 años de UEFA y el 5º Champions, luego bueno, un descenso, pero ese nivel de fútbol que se hablaba era muy bueno. Ahora no es menos, ¿no? Pero pero claro, veías un Celta, pues eso, europeo, que bueno, esperemos que este año se vuelva a repetir y a dejar, pues bueno, ese sello que yo creo que tienen por aí nuestro. Agardamos que sexa así. Quero falar contigo tamén, Pablo, do plantel, porque ti eras un dianteiro con gol, moitos momentos vos nesta Intertoto, un único tanto, con esta camisola da que falábamos antes, foi ali en Macedonia, en moitos momentos tamén, porque eu revisando os encontros que xogou o Celta nesta Intertoto, fixábame sobre todo en Jonathan e en Pablo, por comentar accións e anécdotas con eles. Tivestes moita relevancia na final en San Petersburgo, tamén na ida, o gol que marca Benny McCarthy, que ao final remata sendo o gol do título, o empate a 2 en San Petersburgo. Vende unha xogada túa, tiras a porta, non bloca o porteiro e aparece Benny. Que xogador Benny McCarthy tamén, aproveito para comentalo, Pablo. Sí, a verdad que Benny McCarthy foi un espectáculo desde o primer día que chegou. Foi o máximo goleador da Intertoto da que estamos a falar, dese ano 2000. Sí, eu teño recordo de... penso que Mostoboi estaba lesionado, entón, bueno, aí abríseme un pouco as portas da titularidade desde o primer partido. Recordo que Benny viña facendo un pouco o xogo de 10, de Mostoboi, máis liberado por detrás miña, eu era un pouco máis o punto a referencia. Eu penso que aí Benny McCarthy sacaba seu verdadeiro nivel, non? Xogaba máis liberado, movíase por os espacios, tiña calidade para poder recibir, xirarse, crear, e eu penso que, bueno, entendímonos moi ben desde o primer partido, e a verdade é que foi un gusto xogar con el, saíunos ben aos dous, non? Está claro que el foi a referencia anotadora, pero sí que eu recordo pues, que, bueno,
Si me mantuve xogando con Víctor Fernández en aquela época era porque algo ben estaba facendo. Hombre, dende logo que sí, dende logo que sí. Porque a verdade é que non era de regalar minutos. No. Víctor Fernández. De feito, claro, falábamos dos canteiráns, o viaxe a Macedonia tivo que ser duro, xogaches en Macedonia, marcaches o gol que dicíamos antes. Penso que non xogaches ti, pero o viaxe tamén fixéchelo. E claro, Víctor Fernández por aquel entonces o tema de regalar minutos, e sobre todo o tema de falar de canteiráns, como que tiñan que traballar moito e moito, pero nese partido en Macedonia penso que foi o encontro desta Intertoto onde máis canteiráns xogaron, e iso tamén queda aí no recordo de moitos. Anécdotas de xogar en Macedonia, porque agora estámoslo a describir coas verbas, coas palabras, pero podedes ver vídeos en YouTube, dende logo que podedes ver resumos daquel partido. Vaya campo aquel, do Pelister de Macedonia, Jonathan. A viaxe non quero nin pensar como fora. Ese tema de xogar no verán, ali en Macedonia, no ano 2000. Claro, doado non foi. No, claro que no. Aparte de la odisea que fue, no sé si está igual bien decirlo, pero pareció un sitio pues un poco, no digo tercermundista, no, pero sí un pouco bastante pobreza. Claro, xa nos países do leste a día de hoxe hai esos... Después de la guerra, sí, entonces claro. Pues yo creo que ahí, de hecho coincidí luego con un compañero en Italia, Macedonia, y me contaba, ¿no?, que aparte esa ciudad pues había sufrido mucho y estaba muy en crisis. Y bueno, de hecho veías los jugadores, ¿no?, cuando llegaron al campo, parecía un poquito un equipo semiprofesional, un campo es difícil ver un campo que va a jugar una competición europea. Moitas árbores alrededor do campo. Detrás, una pista como de cemento, había como unas verjas como parecía algo militar, vestuarios muy pequeños. Sí. Entonces, bueno, luego estábamos en un hotel muy alejado en las montañas, era como un hotel de esquí. Bueno, claro, salías a pasear y había como carteles que ponía peligrosos, luego no había así, era un poco... Entonces el tema de la comida también lo sufrimos, que ahí me dio Jesús un consejo de hay que llevar siempre pan Bimbo y fiambre porque por ahí adelante se pasa hambre. Entonces, claro. Tengo ese recuerdo y luego sobre todo que estaba muy feliz de ver a mis compañeros, ¿no?, que tenían oportunidades como también Jacobo Campos, que no está aquí, o Bugarín, que yo creo que eran futbolistas. Noguerol también, que era un central como la copa de un pino. Entonces, veías que había mucho nivel, pero claro, luego las oportunidades, como estás diciendo, tengo otra pequeña anécdota ya más avanzado en la Copa de la UEFA, con Víctor Fernández después del 7-0. Sí. Vamos contra el Benfica ya, estadio vacío en protesta y juego 20 minutos, ¿no? Y claro, antes de salir me dice, sal de media punta a marcar a Chano, que era un español que había jugado en Tenerife. Entonces, claro, dices, joder, tienes miedo a perder después de una ventaja 7-0. Entonces, era un entrenador muy precavido, que le gustaba mucho el juego de balón, pero también era muy serio y, como dijo Pablo, no regalaba nada a nadie. Non, dende logo que non. Aquela época tamén era algo notable dende fora, o tema dos canteiráns, o que falamos con eles, pero penso que os afeccionados tamén percibían este asunto. De recordos deste tipo, como falaba Jonathan, da viaxe a Macedonia. Ti en Macedonia sí, xogaches ese partido, marcaches o gol, Pablo, pero se tes que pensar en momentos extradeportivos desta Intertoto, con que te quedas, non, daquela época? A verdad que eu non teño memoria de... É que Jonathan pode ser tamén enciclopedia, sí, pode ser modo de ahí. Anécdotas de fútbol. Solo con bromas y así, de datos y números y demás. No me acordaba ni que había casi jugado aquí el primer partido. É que non é broma, fixen o chascarrillo cando presentei a Jonathan, convidei a vir, a ti tamén, falábamos antes, non, vente que ímos facer un podcast especial aniversario de Intertoto, e Jonathan dime, pero vai vir alguén máis porque eu non recordo nada. Pasolle un vídeo, como non? Mira que pase diagonal, cambio de orientación, unha luva tiña no pé aí Benny McCarthy, pusolle no pé, gol de Benny McCarthy. Ai, pois tampouco recordaba o tema da asistencia. La verdad es que no. Mucha operación hubo por el medio. Bueno, claro, en la carrera, entonces claro, igual ahora estás ben, xa, ahora estás ben. Ahora bien. Estás ben, moi ben. A verdade que, das cousas que sí que recordo da última eliminatoria, non, contra o San Petersburgo, que recordo nos campos de entrenamiento que nos habían... Ali en Rusia nos habían mostrado un pouco a idea de que tiña o Zenit de crecimento, non? Dos campos de adestramento que estaban
nun proxecto moi grande de campos de entrenamiento, tamén o estadio. Recordo que o noso estadio, a apariencia desde as cámaras era bastante triste, por decirlo así, non era un estadio dos de hoxe en día, non? Pero sí recordo que os vestuarios eran brutales, ao nivel de piscina interior, suelo calefactable con os asientos increíbles. Por qué? Porque era un club que estaba en fase de crecimiento, que tiña moito diñeiro. Eu non estou seguro se sigue sendo o mesmo estadio remodelado, pero creo que aí foron os comenzos do Zenit a nivel europeos e a nivel equipo grande dentro do país, non? E sí que chamárame moito a atención, non só a mí, sino a todo o equipo, non, os vestuarios que eran, a verdade, que eran de primer nivel comparado co que era despois o terreo de xogo e as gradas, non? Claro, non, recordos, neste caso de Pablo Couñago, das viaxes que fixo o Celta nese verán do ano 2000 para acabar conquistando esta Copa. A Intertoto, o único título do fútbol galego se falamos de títulos europeos, por suposto. Aproveitando que están Jonathan e Pablo con nós aquí, que son, bueno, xogadores importantes na historia do Celta, falando de canteiráns e das súas carreiras en particular, quero aproveitar a ocasión para falar con vos un pouco das vosas experiencias europeas, porque estamos nun contexto europeo, estamos falando da Intertoto, esta tempada para nós, para o Celta, é ilusionante a máis non poder polo tema de Europa, e tamén quero aproveitar esta ocasión, como digo, para falar con vos das vosas experiencias europeas. Falabas do parche da Champions, pero ti, Jonathan, non tanta participación nesta Intertoto como tal, sí experiencias, anécdotas como nos contabas, pero sí tivestes vos, aquel grupo, boas experiencias europeas coa camisola do Celta, que eso queda para ti xa, por suposto. Sí, por supuesto. Como bien digo, jugar poco, pero viajar mucho, ¿no? Yo viví todos esos viajes yo estaba en el banquillo, tanto aquí como en la ida como en la vuelta contra la Juve, ¿no? Donde, bueno, yo tengo un recuerdo saliendo al campo en el antiguo Delle Alpi, que era donde jugaba antes la Juve, campo enorme con pista. Fue la primera vez que veas ese marcador en el medio, ahí suspendido por cables, y entraba con Pablo Coira. Tendremos la misma altura y salíamos a la par que el portero, que era Van der Sar, y un central que era Tudor, que ahora creo que es entrenador, sí, y bueno, nos sacaban casi 2 metros de tíos, y yo te digo, madre mía, ¿no? Entonces veías ese nivel que había por Europa delante. De hecho, bueno, el partido allí sufrimos mucho, y luego aquí, bueno, el Celta hace un partidazo espectacular, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que cuando yo luego salgo a jugar al extranjero y sobre todo en Italia, y tenían ese recuerdo aún de que, bueno, no solo fue eliminarlo, sino que fue como un baño de fútbol. No, claro, aqueles partidos do Celta-Juve, claro, estás ti dentro como para non recordalo. Y la Juve que era, con Zidane, sí, Conte, no, o sea, claro. Era una Juve, pues, con jugadores de talla mundial, ¿no? De números 1 de sus selecciones. Entonces, bueno, yo tengo muy buen recuerdo de eso, aunque luego en la eliminatoria del Lens quedamos eliminados, pero me acuerdo, o sea, claro, como si fuera ayer. Tengo ese bueno... É que para un xogador estar dentro dun plantel que está xogando Europa, pois imaginade, non? O caso de Jonathan, o caso de Pablo, quero falar do Celta, partidos europeos co Celta poucos, algún hai por aí, contanos Pablo, pero tamén teño que, se falo con Pablo Couñago, teño que falar da súa época en Ipswich, porque ali é unha lenda en Ipswich, Pablo Couñago. Foi un tempo moi bonito para ti, eh? Se falamos de recordos europeos, Pablo, que nos contas? Mais aló da Intertoto que xa falamos antes. Sí, bueno, si recordamos a época de Ipswich, está claro que, bueno, nese primer ano que sí que xogamos competicións europeas, recordo, bueno, pasar 2, 3 eliminatorias contra un equipo sueco. Eu recordo un partido teu co Ipswich na Copa da UEFA, na extinta Copa da UEFA, fronte ao Inter de Milán, que logo penso que perdestes a eliminatoria, non? Pero sí, gañáramos na casa 1-0, en San Siro deron a volta ao marcador e creo que habíamos perdido 3-1. Sí, recordas, pues bueno, San Siro, estadio increíble contra un Inter de Milán que en aquel
plantel pues estaba Ronaldo, Vieri, Zanetti, bueno, xogadores dun nivel increíble, non? E a verdade que, bueno, sí que xogar esas eliminatorias frente a estes equipos son outra dimensión, non? Porque ao final, pues, un equipo como o Inter, con eses xogadores, debería ter que estar xogando a Copa de Europa, non? Hoxe en día, co formato que hai, sería un equipo que estaría sempre xogando competición da Champions League, non na UEFA, non? Sí, dende logo que sí. Pablo Couñago, con moita trayectoria máis alo desta Intertoto, logo un pouquiño despois marcha do Celta e convírtese nun xogador importantísimo ali en Inglaterra no Ipswich, coas súas experiencias europeas, e o corazón celeste sigue estando, porque É o equipo de onde creceches, onde te formaches, e ao final, pues, iso lévase sempre, non? E, bueno, agora xa disfrutas de outra maneira e os fillos veñen e tamén se apegan a ese club e a eses cores e a verdade que, bueno, pues ora disfrutando como un aficionado máis e disfrutando de tal e como está hoxe en día o club coa xente da casa, claro, que a verdade que é un gusto velo. E que logo, se logo, isto está en directo, Celta Media, estamos emitindo en directo, a xente está a escoitar tamén aquí na tenda oficial da Banca Balaídos, pero logo, se os xogadores agora, os máis novos do plantel do Celta, escoitan isto de pola tarde, outro día, escoitan falar a Pablo Couñago e Jonathan Aspas desas experiencias, claro, polo voso traballo agora tamén falades con moitos xogadores novos, o que pode sentir un rapaz do primeiro equipo do Celta a día de hoxe agardando. Estamos a venres, dentro dunha semana xa é o sorteo, queda menos para que o Celta volte a Europa e que estes xogadores novos do plantel de Claudio e os que non son tan novos, que non teñen tantas experiencias tamén en Europa, poidan sentir o que estades aquí a describir, o que sentichedes na Intertoto, que sentichedes noutras experiencias europeas. Como se lle transmite isto a un rapaz novo con esa ambición, como poden ter os nosos canteiráns, os nosos rapaces agora mesmo? No sé cómo se transmite, pero sí hablábamos antes de empezar, que bueno, no sé qué eliminatoria estábamos hablando, no sé si era octavos de final, pues había 12.000 personas en Balaídos, o sea, hoy en día el Celta juega un amistoso y ya hay más, como quien dice, ¿no? Yo creo que ha cambiado, no sé si esa mentalidad o ese aura que tiene ahora la afición, ¿no? Se ve que hay gente en lista de espera para poder ser socio, sí. Cómo está la ciudad, el ambiente que hay. Entonces, bueno, yo creo que eso el jugador lo siente. Seas joven, seas veterano, yo creo que ese cosquilleo antes de empezar un partido siempre lo vas a tener y sobre todo yo creo que esto lo van a vivir como algo espectacular, ¿no? Que el Celta, plagado de canteranos a día de hoy, vuelva a competición europea directo, sin pasar previas, porque ves equipos que potentes suelen caer, pues yo creo que debe estar pues ilusionados y esperando que toque, bueno, equipos al principio pues que ninguno es fácil, ¿no? Pero buenos para ir a buenos viajes, yo creo que esto los va a hacer crecer aún más, ¿no? El día a día. No, e que logo, co paso do tempo, dentro de 25 anos, que veñan eles aquí a facer o podcast que fagamos dentro de 25 anos a falar das experiencias que atopemos nesta tempada ilusionante. Pablo, como ves a este Celta actual, xa para ir recollendo e ir finalizando esta conversa? Pois a verdade que con ilusión, con moitas gañas, bueno, que dice Jonathan, non? Con gañas de que empece a competición europea porque é un plus para todos, non? Para os xogadores, para o aficionado, para o club, é ilusionante, non? Despois do ano pasado, o que se conseguiu, da forma que se conseguiu, pois con gañas de que siga a festa, non? Porque a verdade que este tempo, non, no que está Claudio desde que está entrenando, pois cambiou a cara por completo ao equipo e a verdade que dá gusto ver como xoga o equipo e dá gusto ver tanta xente da casa, non? Eu penso que bueno, as dúbidas que poidan surxir do primer partido van a quedarse aí e estou seguro de que o equipo vai a voltar a sacar os partidos adiante e a facer disfrutar ao aficionado, non? Que eu creo que é algo que o ano pasado conseguiron e que estou seguro de que este ano van a voltar a facerlo. Dende logo que sí, agardando por máis recordos para nós, para o celtismo, non? Por máis títulos, por máis camisolas que dentro de anos poidamos tamén sacar, como a que ten aquí Jonathan, como a que puxemos aquí co tema da segunda equipación da Intertoto, coa que marcou o gol Pablo Couñago en Macedonia.
acordabaste da camisola, fixote ilusión, eu sei que sí, porque nos mía. Pon Jonathan 27 de Sí, polas me refiero nos mía en el sentido que yo, bueno, regalabas todo. Era muy Dixécheme antes que regalabas yo todo, ¿no? Debuté muy joven y todo. De hecho, he ido el otro día a un partido de pretemporada donde, bueno, yo fui un año cedido al Pontevedra cuando el filial estaba en tercera división y el Pontevedra en segunda B y Sí. hice una amistad donde, bueno, le regalé la camiseta que cambié con la Juve y, bueno, me lo recordó, ni sabía que la tenía él, o sea, en el sentido que regalaba todo. Tengo, creo que Sí. la de la Champions, que es de mi hermano el mayor, no es mía. Tengo mi primer partido con el Celta, creo que es un Ciudad de Vigo o un Quinocho contra el ¿Esa Paris también la Saint-Germain. regala? No, esa la ¿Regalaste tengo. Ah, vale. Esa la tengo. Ah. Pero no pone nombre, pone el 25. Ah, o sea, bueno. era muy, muy joven. Tengo esa, luego la del campeón de Europa con la selección española y poco más. Tamén daquelas camisolas, dicías ti antes de empezar o podcast, Pablo, e xa rematamos. Claro, falando de camisolas, agora levase moito oversize este tema XL, pero es que antes as camisolas de XL para baixo non existían, Sí, sí, era talla única. E vos igual erades finiños, un 80, un 90 ou un 70. Aí era Aí- XL para todos. Claro, non? Non se complicaban as marcas, No. No, XL, se che queda ben, e se non, pois regala, como facía Jonathan, esta non vou poñer máis, regalo. Foi un placer, chicos, estar hoxe aquí con vos, charlando un pouquiño da Intertoto, que a xente tamén escoitase as anécdotas de Jonathan Aspas, de Pablo Couñago. Pido un forte aplauso para eles. Graciñas por estar, Jonathan. Graciñas por vir, Pablo. Graciñas a todos vos por estar aí outro lado seguindo esta emisión do podcast especial 25 aniversario da Intertoto. Non marchedes moi lonxe aí en Celta Media porque a 1:30 fala Claudio e tedes directo tamén, vale? Que hai previa de partido que mañán xogamos. Gracias a todos vos por estar aí na tenda oficial da Banca Balaídos e agardamos xa pola seguinte edición deste podcast aquí en Celta Media. Ata a próxima, chao. Gracias.